A cosa es moi complicada. A ver, mandaron pa Viana do Boro. María, non te preocupes que Belén non te preocupes. Belén, dámelo de parte Noia a mí, dámelo de parte Noia. El teléfono de la oficina es... Sí. Todo esto lo escogió la sierra. Está por los pelos. Se metió aquí en la Sierra de Neda. Zona poco accesible o...? No, bien accesible. Ahora el problema es que los vientos como están son eco del este, para la tarde. Este es el más complicado, pero bueno, tenemos el primer día que estuvimos, pero luego nos ha llevado. Y bueno, Que hora están volando? Ahora sí. Es el mismo, ¿no? El que nació como... Fai 2 días se iniciou así. Bueno, formou aquí como unha segunda. Se intentou parar con palas, os ventos foron cambiantes continuamente estos días. Paquito, chámate bonito porque tenemos que ir a Eu son así. Desde o whisky hacia o eco para baixar a cantidad de fume, pero nada, xa deu o caso a noite facendo un contre. Bueno, esta cabeza pararon. A suerte que temos é que o vento rota pa... Vale, e agora tamén temos aquí na Madanela, pois tamén hacia Madanela. Que, bueno, facendo o que podamos. Ahora, 608, non sei, que, bueno, non son eu, son o 100% as emisoristas. Es que a mí me dijeron que claro. Ah, no, Ana me lo... No, yo creo que... Está, a ver, aquí estamos para abrir, para as 2:12, traballando, colleu, pasou unos piquillos que estaban facendo as descargas coas súas bocas, ali na súa zona da casa, están desde Castromil descargando toda a súa... Logo tuvemos aquí outra apurada porque a dirección do vento vennos hacia aquí, están cambiando constantemente. Moi bos días, un día máis, gracias por acompañarnos, ojalá que non tivemos que estar ningún aquí, pero a situación difícil dos incendios na provincia de Ourense continúa un día máis, e ademais as perspectivas para as vindeiras horas como mínimo, probablemente para os vindeiros días, siguen sin ser optimistas. Por lo tanto, agora mesmo hai todos concentrados na provincia de Ourense sete incendios que nos preocupan, sete incendios que están queimando moitísimas hectáreas. Esta mañán declarábase un no Concello de Larouco, e esos engade os que durante estes días nesta provincia pois veñen centrando todas as preocupacións e todas as intervencións dos dispositivos. Vou empezar, como sempre, agradecendo o traballo ahora acabamos de falar cos profesionais deste distrito que levan facendo moitísimas horas, saudando a persoal de outros distritos, membros de outras provincias nas que afortunadamente non se está dando esta situación e, por lo tanto, poden vir aquí a botar unha man moitos deles, ademais, veñen voluntariamente e agradecemos moitísimo, e o mesmo que a todos os que levan traballando todos estes días, forzas e corpos de seguridade do Estado, voluntarios de Protección Civil, brigadas municipais, bombeiros dos consorcios provinciais, bombeiros das cidades, bueno, a todos os que están facendo ese esforzo enorme nunha situación moi complicada. Eu puden todos estes días comprobala, onte mesmo de madrugada en zonas que parecía que estaban controladas para o perigo, esta mañán volven a estar en unha situación moi delicada e, bueno, pois, darlles ahora mismo os sitios exactos onde se están decidindo confinamentos ou mesmo, si é necesario, algún desaloxo, que sempre intentamos evitalo se non é estritamente necesario, pois sería moi cambiante, porque cambiantes están sendo as circunstancias meteorolóxicas, con vento que moitas veces fai que o incendio evolucione de xeito repentino hacia outro lugar, comprometendo sitios que parecía que estaban máis ou menos tranquilos. Esta mañán tivemos moitas dificultades tamén polo fume para que operaran os medios aéreos. Ahora mismo hai máis de 30 medios aéreos, máis de. 900 persoas, casi 1000 traballando aquí na provincia de Ourense nos incendios. Agradecemos moitísimo, nos dicían agora que xa están traballando os dous avións Foca chegados desde Francia, por lo tanto queremos facer un especial agradecemento a Francia, ao goberno francés, por ese envío e, bueno, vimos dicindo todos estes días, a situación está moi complicada en moitas comunidades autónomas, pero aquí tamén entendemos a situación, pero todos os medios que poidan vir a Galicia, Unidade Militar de Emerxencias, que non a citei antes, tamén está sendo fundamental. Todos os medios que poidan vir a Galicia neste momento son moi necesarios. Xa digo, estes dous avións que se engaden ás tarefas, o que teñen que facer é sumar, o que non tería ningún sentido é que porque veñan novos medios aéreos a Galicia se retiren algún dos que estaban operando estes días. Por lo tanto, volvo a decir, chamamento a coordinación, chamamento a decir que necesitamos medios, como en outros moitos sitios, e que agradecemos todas as axudas. Chamamento á prudencia e agradecemento á poboación que está entendendo, os veciños dos lugares onde se están producindo desaloxos ou confinamentos, que é pola súa seguridade e que creo que o criterio da prudencia é o fundamental. Os servicios sanitarios tamén, e os servicios sociais que onte mesmo en Chandrexa, cando estábamos alí, se estaba procedendo o desaloxo dos grandes dependentes da residencia que había alí, tamén o traballo que están facendo. Un chamamento outra vez, veño agora mesmo de estar novamente no CECOP, no Centro de Coordinación que a Xunta de Galicia ten en Ourense. Hai alí un grupo que agradecemos ademais tamén a súa formación e que estén traballando xa sobre o terreo, un grupo de investigación da Guardia Civil investigando a autoría dos incendios que se teñen producido estes días, que nos están dando tantos problemas, que nos los siguen dando, e eso unidos á investigación que está facendo a Unidade de Policía Adscrita, Policía Autonómica, que están facendo as brigadas especializadas da Xunta de Galicia, avisarlle aos incendiarios, os que causaron os incendios destes días, que están facéndose investigacións e que, dende logo, faremos todo o posible para dar cos culpables. E isto é algo que interesa especialmente que se saiba que se está investigando esa autoría e é un aviso a todos aqueles ou que queiran volver a queimar ou que se este pasando pola cabeza facelo. Están vendo o resultado das súas accións, estas escenas que se producen de noite, todo este agobio para as persoas, os bens que se poñen en perigo, algúns que chegan a arder, todo iso é froito na súa inmensa maioría da actividade incendiaria e, polo tanto, estámolos perseguindo e seguirán sendo perseguidos e, dende logo, si podemos, que agardo que podamos, no maior cantidad de casos posibles, poñelos a disposición da xustiza. Polo tanto, seguimos traballando e haberá que seguir facendo xa poden comprobar as temperaturas, levamos moitos días de temperaturas especialmente altas. Falaba ahora coa responsable do distrito do ano 22, eu estuve aquí tamén no ano 22 con ocasión dos incendios que houbera naquel momento, aquí tamén nesta zona, decía que ten pouca comparación, aquelo fora moi concentrado, intenso pero moi concentrado en moi poucos días, e aquí levamos estes días e os que nos quedan por diante, donde as condicións non van ser nada sinxelas. Por tanto, seguimos traballando, agradezo moitísimo o esforzo que está facendo a xente e tamén o esforzo dos medios de comunicación que nos axudan difundindo cando fai falta, bueno, pois tomar medidas, ás veces son repentinas, son tamén mensaxes á poboación, do que teñen que facer, que ao final é deixarse guiar polos profesionais, e tamén agradezco a difusión do aviso aos incendiarios. Moitos dos incendios, o veíamos onte tamén aquí nesta zona, como iban aparecendo focos, está detrás a man do hombre, a man de criminais, polo tanto, tamén unha especial chamada de atención, os estamos investigando e agardo que haxa resultados.